tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 30 de novembro de 2020. Antes de comezar, quixera, en nome de toda a Corporación, pois mandar todo o noso apoio e moito ánimo a unha concelleira, a voceira do Partido Popular, que se atopa confinada no seu domicilio por mor da COVID-19. Así que todo o noso apoio e ánimo nestes momentos e seguros de que o superará sin maior problema e esperamos a súa recuperación e contar con ela nas vindeiras sesións, por suposto. Dito eso, señor secretario, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Comezamos este pleno, esta sesión plenaria ordinaria, co primeiro punto de orde do día, que é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Ben, punto seguinte. O punto seguinte é dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. O punto terceiro é a ampliación da aplicación das bonificacións aprobadas para o ano 2020 nas ordenanzas fiscais número 4, 6, 9, 12 e 13. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, a crise sanitaria provocada pola pandemia do COVID-19 está a derivar a maiores nunha crise económica sen precedentes e, por conseguinte, está a afectar a nosa veciñanza. Por lo que este goberno local, no seu momento, modificou e creou diversos programas para atender as familias que peor estaban pasando, fortalecendo as actuacións de emerxencia social e o programa de reforzo de alimentos, a revisión dos impostos municipais para axudar as familias máis vulnerables, a cesión de rutas aos escolares que non tiñan acceso a redes e non podían continuar coa súa formación académica, o reparto de máscaras de proteccións a autónomos e empresas, o reparto de mascarillas a pequenos comercios, a maiores de 65 anos e a nenos e nenas entre 3 e 14 anos, axuda na recollida e reparto de alimentos e medicinas ás persoas dependentes, transportes aos profesionais sanitarios do PAC aos domicilios de veciños e veciñas afectadas polo COVID ou tarefas de desinfección continuas en rúas, plazas, residencia da terceira idade ou centros educativos, ou como foi a creación dunha liña de axudas directas a autónomos e microempresas no noso concello, e a posterior convocatoria en colaboración coa Deputación da Coruña para axudar a estes colectivos que viron afectados o peche dos seus negocios ou que viron drásticamente reducidos os seus ingresos por causa do estado de alarma provocada polo COVID. Ademais, cabe recordar que mediante diversos decretos de alcaldía este goberno decidiu non cobrar os servicios non prestados, como non podería ser de outra maneira, tanto no Conservatorio Elemental de Música Carlos López García Picos como no comedor escolar e o servicio de madrugadores do Colexio Vadis Villamarín ou no servicio de comedor da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente García ou a Escola Municipal de Folclore, os servicios nas instalacións deportivas municipais ou prestación do servicio de axuda no fogar a quen renunciase ao mesmo durante o estado de alarma, ademais de devolver as cuantías cobradas no seu momento e que posteriormente non se prestaron. A maiores, na sesión plenaria que tivo lugar o pasado día 15 de xullo deste ano, este goberno propuxo e así se acordou establecer unha serie de bonificacións en varias ordenanzas fiscais municipais para contribuir a paliar estes efectos da pandemia na economía do tecido comercial e os arriba do noso concello. Estas bonificacións establecíanse ata 31 de decembro do ano 2020, pero vendo a evolución da pandemia entendemos que non poderíamos quedar así e que se debían de estender estas bonificacións establecidas hasta a finalización do ano 2021. Por lo tanto, o que propoñemos é ampliar as bonificacións que vou enumerar durante o ano 2021 e que consisten na execución na exención da taxa aos autónomos e empresas que soliciten licencia de apertura ou verificación a posteriori e comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no termo municipal, así como para as familias que polas circunstancias persoais estean a ser atendidas e así o dispoña o informe emitido polas administracións municipais
No caso de solicitar licencia de obras de necesidade imperiosa para a habitabilidade da súa vivenda habitual e os autónomos e as microempresas que soliciten licencia de obra ou verificación a posteriori de comunicación previa para levar a cabo a súa implantación no técnico municipal, así como para a ampliación dun establecemento xa existente. Tamén se propón ampliar esta bonificación a exención da tasa pola ocupación da vía pública con terrazas, a exención da tasa de ocupación de vía pública por elementos relativos a execución de obras, como poden ser andamios, valos, elementos relativos como poden ser colectores, guindastres, a aquelas familias que polas súas circunstancias persoais estean a ser atendidas e así o dispoño o informe emitido polo Servicio Social do Concello no caso de solicitar licencia de obras de necesidade imperiosa para a habitabilidade da súa vivenda habitual e xa para rematar a exención da tasa dos vados de vehículos aos traballadores e traballadoras e as microempresas que viran afectado a súa facturación ou o peche do seu negocio pola incidencia da pandemia. Así pois, se propón ao Pleno da Corporación adoptar os seguintes acordos. Primeiro, aprobar a modificación das seguintes ordenanzas fiscais. Ordenanza fiscal número 4, reguladora da tasa por outorgamento de licencias de apertura de establecementos. A ordenanza fiscal número 6, reguladora da tasa por intervención municipal nas publicacións previas e no outorgamento de licencias urbanísticas. A ordenanza fiscal número 9, reguladora da tasa por ocupación de terreos de uso público por mesas e cadeiras, tribunas, estrados e outros elementos análogos con finalidade lucrativa. Ordenanza fiscal número 12, reguladora da tasa por ocupación de terreos de uso público local con mercadorías, materiais de construcción, refugarios, valos e instalacións análogas, e a ordenanza fiscal número 13, reguladora da tasa por entrada de vehículos dende a vía pública para aparcadoiro, cargamento, descargamento e outras actividades en interese particular. Xúntase como anexo o texto resultante das ordenanzas que se modifican e os novos textos entrarán en vigor unha vez levado a cabo o trámite de exposición pública e aprobados definitivamente. Segundo, dar ao expediente a tramitación e publicidade perceptiva mediante a súa exposición no tabuleiro de edictos deste Concello, nun diario dos de maior difusión e no boletín oficial da provincia, reclamacións que consideren oportunas. Así mesmo estarán a disposición dos interesados na sede electrónica deste Concello. Terceiro, considerar, no suposto de que non se presentasen reclamacións ao expediente, no prazo anteriormente indicado, que o acordo é definitivo, en base ao artigo 17.3 do Real Decreto Legislativo do 2004, e 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e cuarto e último dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da Corporación. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas. Ben, nesta situación desde o BNG temos dúas cousas moi claras. A primeira dela é que a situación é mala e pode que sexa considerablemente peor para todos nós. E a segunda é que calquera medida de apoio aos autónomos, aos comerciantes ou aos hosteleiros da nosa vila, por mínima que esta for, vai contar con o noso apoio. Por tanto, esta medida é lóxica, é esperable e agardamos que vai acompañada de outras iniciativas que axuden ao noso tecido económico, social e cultural. Por tanto, imos estar a favor de absolutamente todas aquelas medidas que vayan nesta liña. Nada máis polo momento. Grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, obviamente, pois, agradecer a mensaxe que dá por parte da alcaldía de ánimo de apoio pronta recuperación da nosa compañeira portavoz, que así, por suposto, lle será trasladado. No referente ao punto que estamos a tratar, trátase xa dunha modificación, dunha ampliación da modificación que xa, como dicía o portavoz do Goberno, xa en xuño se había aprobado por unanimidade. Xa a nosa portavoz a finales de marzo tamén manifestaba esa necesidade de intentar axudar de alguma maneira a través das taxas ou as ordenanzas, intentar axudar tanto ao texido comercial como empresarial como aos veciños de Betanzos. Obviamente non podemos estar máis que de acordo con esta proposta de ampliación. Comprendemos que haxa un informe por parte de intervención desfavorable, trátase dunha merma nos ingresos, evidentemente, no equilibrio presupuestario, que habrá que reflexar no seguinte exercicio presupuestario, pero entendemos que é necesario axudar todo o que este na nosa man, na man da corporación, pero, por suposto, desde a administración local a nosos vecinos, por lo cual a nosa
ao sentido de voto vai ser favorable. Non entro nada máis, moitas gracias. Grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Si, nada máis que engadir, agradecer o voto favorable dos grupos da oposición e esperemos que non teñamos que prorrogar máis alá dese 31 de decembro do ano 2021 esta serie de medidas, porque isto carrera a decir que a pandemia xa foi superada por todos e por todas e que esa normalidade tan ansiada xa chegaría a bo porto. Nada máis e moitas grazas. Voceira nacionalista, voceiro do Partido Popular. Ben, pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 4, aprobación do Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible do Pacto dos Alcaldes polo Clima e Enerxía. Ben, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Traemos a este pleno o Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía Sostible. De agora en adiante, paces. Neste pacto, iniciado en Europa no 2008, agrupámonos miles de gobernos locais, que de forma voluntaria comprometémonos a implantar os obxectivos en materia de clima e enerxía da Unión Europea. Esta iniciativa inclúe a día de hoxe a máis de 700 autoridades locais e regionais de 57 países, que aproveitamos os puntos fortes dun movimento que involucra a múltiples actores e contan co apoio técnico de oficinas adicadas. As cidades asinantes comprometémonos a actuar para acadar a implantación do obxectivo europeo da reducción dos gases de efecto invernadoiro nun 40% para o 2030 e a adopción dun enfoque común para o impulso da mitigación e a adaptación ao cambio climático. Para traducir este compromiso político en medidas e proxectos prácticos, presentamos agora este documento no que se detallan as accións clave que pretendemos acometer. Este compromiso que aquí acadamos marca o inicio dun proceso a longo prazo, no que as cidades comprometémonos a monitorizar a implantación do plan cada 2 anos. Por todo isto, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, a aprobación do PACES para o Concello de Betanzos dentro dos compromisos adquiridos no Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía Sostenible promovido pola Unión Europea. E segundo, remitir toda a documentación necesaria para dar efectividade a este acordo á Unión Europea e comezar a xestionar as distintas actuacións que determinan o plan, constituindo un grupo de traballo ao efecto. Sen máis que engadir nesta primeira intervención, solicitamos o voto favorable do pleno desta corporación. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas. Ben, no BNG alegrámonos moito de ter plans e de ter documentos grandilocuentes que marquen liñas de actuación, mas estes plans fican nada en papel, se non son efectivos na realidade non valen para nada. De todas maneiras, como vemos facendo de maneira recorrente ao longo desta legislatura nas anteriores, apoiaremos toda canta medida vai encamiñada a mellorar a calidade enerxética e cara a un desenvolvemento máis sustentable nas nosas actuacións diarias como administración. Por tanto, estaremos a favor e non teño máis que dicir nesta intervención. Grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, en primeiro lugar, manifestar o noso sentido favorable a esta proposta. Esta adhesión xa, como ben saben, algúns dos membros que formamos parte desta corporación xa foi aprobada esta adhesión a finales do mandato pasado e un pouco tamén pois, na liña da portavoz do Bloque Nacionalista. Non debe quedarse simplemente nun plan, nun compromiso, como así se reflexa por parte do Goberno Municipal ou por parte da Alcaldía no informe que nos pasan, senón que debe de convertirse tamén en feitos. Entendemos que un plan a largo plazo, unha axenda inicial de 2030, pero que ten a súa finalidade no ano 2050 e obviamente xa unha cuestión deste mandato ou do que ven, senón que é un traballo que debe de seguir estea quen estea ao cargo da administración local. Por lo tanto, reiterar o noso voto favorable nesta proposta. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Pois agradecer o voto favorable tanto do Bloque Nacionalista Galego como do Partido Popular
E comentarlles aos dous que nós, con este documento, estamos nos comprometendo a non deixarlo simplemente nun papel, sino a facer todo o que nel se comenta. Nada máis que engadir. Grazas. Voceira nacionalista, quere engadir algo? Voceiro popular, quere engadir? Ben, pois entendo, señor secretario, que se aproba este punto tamén por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Entendido. O punto quinto é a moción do BNG sobre o 25 de novembro. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. O 25 de novembro foi declarado o Día Internacional da Violencia de Xénero pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas no ano 1999. Atendendo aos datos de feminicidios cometidos nos últimos anos, temos aínda moito traballo por facer. É imprescindível continuar o traballo de forma coordinada, rachando co silencio e apostando por sensibilizar a sociedade e por previr esta cuestión, desenvolvendo accións ríxidas e sensibilizar o conxunto da sociedade sobre os danos provocados pola desigualdade e as condutas violentas, axudando a toma de conciencia sobre a magnitude da violencia contra as mulleres e as consecuencias que ten nas súas vidas e nas das súas fillos e fillas. Se ben é certo que temos dado pasos adiante como sociedade na visibilización das violencias machistas, fica moito por facer e é chave aumentar os recursos dispoñibles e tamén todas e todos nos centraremos en que se identifiquen todos os tipos de violencias machistas. Desde o mes de marzo deste 2020, unha parte moi importante da poboación mundial estivo e está en situación de confinamento e o feito de que as vítimas en moitos casos convivan con seus agresores puxo a proba un sistema que precisa de reformas importantes que atendan a situacións como a que estamos a vivir. Aínda que os datos oficiais indican un descenso no número de denuncias e tamén das ordes de protección, non podemos caer no erro de pensar que a situación mellorou. A dramática realidade é que os agresores teñen controlada completamente a vítima. Os contornos privados, a familias, domicilios, son os espazos onde, dende sempre, a violencia está máis presente e nestes tempos de confinamentos as mulleres conviven moito máis tempo cos seus agresores. Os datos do primeiro semestre do ano indican que houve un incremento do 30% nas beneficiarias de axudas económicas, que o número de consultas no teléfono de atención ás vítimas se incrementou un 35% e tamén que as consultas aos CIM aumentaron un 16%. A maioría destas consultas teñen a ver coa atención psicolóxica, acceso a recursos asistenciais e ordes de protección. Tamén se están a constatar as dificultades cos que se atopan as mulleres que precisan recorrer ás casas de acollida onde se lles piden innumerables requisitos médicos e sanitarios vinculados á situación da pandemia que estamos a vivir, pero que nin as vítimas nin os CIM que as derivan teñen medios para resolver. As mulleres vense expostas ao abandono institucional por non poder cumprir coa condición para ingresar nunha casa de acollida, poñendo en risco aínda máis as súas vidas e as dos seus fillos e fillas. Urxe facer unha valoración global da situación na que se atopan as mulleres vítimas da violencia e dar unha resposta integral a todos estes atrancos que xorden coa COVID-19. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG solicitamos ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, rexetar de maneira expresa e clara calquera acto de violencia contra as mulleres no marco do fomento dunha cultura da igualdade e do respeto á diversidade. Desde esta institución comprometémonos a traballar en incorporar a perspectiva de xénero de forma integral en todas as decisións que se adopten. Colaboraremos activamente na creación e dotación de medios dunha rede de entidades sensíveis e comprometidas coa igualdade e erradicación da violencia de xénero, fomentando a creación de sinerxías entre elas, o propio Concello e coa sociedade no seu conxunto. 2. Reclamar a Xunta de Galicia o incremento dos recursos económicos destinados especificamente á loita contra a violencia machista no proxecto de orzamentos de 2021, en forma que se sitúen como mínimo no 1% do total, e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Terceiro, demandar ao Goberno do Estado que modifique a lei avanzando nunha definición da violencia machista que supere un enfoque patriarcal e reduccionista que limita o ámbito familiar e da parella. Cuarto, pedir medidas concretas e verdadeiramente eficaces para previr a violencia contra as mulleres no ámbito laboral, especialmente presentes nos sectores máis feminizados, ou, no seu caso, castigalas con contundencia. Contornos laborais violentas amplifican a violencia que as mulleres sufrimos en todos os eidos da vida. En estes casos, as administracións públicas dispoñen de competencias e instrumentos legais que poden e deben utilizar. Quinto, reiterar unha vez máis a petición de mellora dos puntos de encontro que seguen a ser lugares onde se trata con equidistancia a vítima e o agresor coa desculpa de non interferir nas relacións coas crianzas. Este enfoque en sí mesmo xa é violento, porque coloca a vítima ao mesmo nivel que o agresor e, por tanto, ponse do lado do poderoso afundindo ainda máis as mulleres que acoden por orde xudicial a estes puntos de encontro. Sexto,
Así mesmo, reclamar que a Xunta, con toda a urxencia posible, deseñe os mecanismos que considerar oportunos para manter a seguridade sanitaria nas casas de acollida, pero sen poñer trabas no ingreso das mulleres que así o precisaren, mediante convenios cos Sergas, elección de equipos sanitarios específicos, zonas de cuarentena ou calquera outra medida que resolva a situación que neste momento están a vivir as mulleres que acoden a unha casa de acollida. E sétimo e último, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar tantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. A voceira, perdón, do Partido Popular ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos manifestar nosa rexeita expresa e clara a calquer acto de violencia contra as mulleres no marco do fomento dunha cultura de igualdade e de respeto á diversidade. Polo que o obxectivo de promocionar a mellor asistencia ás vítimas de violencia machista debe ser sempre primordial. A Xunta de Galicia conta con 3 liñas de axudas económicas para que as mulleres poidan comenzar unha vida nova. Axudas periódicas, pago único e indemnizacións. Dende o 2009 ata o ano 2019 beneficiáronse un total de 4.937 mulleres, o que supuxo un investimento de máis de 37 millóns de euros. No ano 2019 o orzamento ascendeu a 5,6 millóns de euros e no ano 2020 a máis de 6 millóns de euros. Pero, por desgraza, as cifras das vítimas aumentan e, polo tanto, o seu orzamento ten tamén que facelo. Actualmente existe un sistema coordinado de servicios, recursos e medidas de carácter social, laboral, xurídico e educativo ás vítimas e tamén aos seus fillos. Tamén hai outras medidas de asistencia directa, como saben todos, moi importantes. Asistencia integral aos orfos, con apoio administrativo para eles e socioeducativo, servicio de quenda de garda psicolóxica, en colaboración co Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, acceso ás mulleres vítimas de violencia para que teñan unha tramitación abreviada do RISGA, prioridade no aluguer de vivendas, escolarización inmediata dos fillos das vítimas, programa de formación para a inserción laboral, axuda tamén no mantenimento das redes das casas e centros de acollidas, e a nivel local a Xunta de Galicia promove tamén a constitución de mesas de coordinación local nas que os responsables dos diferentes campos de asistencia ás vítimas coordinen da mellor forma posible que elas sean asistidas neste ámbito. Como dixo a voceira do Bloque Nacionalista Galego, no primer semestre deste ano 2020, que estivo condicionado pola crise sanitaria e polo estado de alarma, desgrazadamente, a violencia machista non descansou. E a Xunta puxo en funcionamento un plan de reforzo de atención ás vítimas de violencia de xénero, en prestacións económicas, apoio psicolóxico, asistencia dos CINS e recursos de acollida. Tamén se ampliou o bono alugueiro, e o teléfono de información á muller recibiu nos primeiros 6 meses do 2020 477 consultas máis que no ano 2019. A maioría delas, como dixo a voceira do Bloque, efectivamente, estiveron relacionadas con un apoio psicolóxico. En Galicia, no primer semestre do ano 2020, houbo 2.886 denuncias e no ámbito xurídico 1.018 ordes de protección, polo que, por desgraza, vemos que esta lacra, a da violencia de xénero, non diminúe. Vemos axeitados os acordos da moción plantexada, axeitamento da violencia, medidas para previr esta lacra no ámbito laboral, petición da mellora dos puntos de encontro, moi importante, e o diseño tamén de mecanismos adecuados para poder manter a seguridade sanitaria nas casas de acollida polo momento que estamos a vivir con esta pandemia. Por todo isto, vemos totalmente razonable todos os acordos solicitados nesta moción do Bloque e votaremos a favor desta moción. Por hora nada máis e moitas gracias. Grazas. Voceira socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Gustaríame comenzar a miña exposición cunha frase de Concepción Arenal, lei do feminismo español, e que creo representa moi ben o sentir da maioría de moitas galegas e, como non, de moitos galegos que tanto nos levan apoiado e di así: a sociedade non pode injustiza prohibir o exercicio honrado das súas facultades á metade do xénero humano. Dito isto, penso que estamos absolutamente de acordo en que a violencia de xénero é unha das asignaturas pendentes que ten esta sociedade.
ten a súa orixe na cultura, na educación, na religión, nas leis e na propia linguaxe que mantiveron a muller nunha condición de inferioridade. Dende logo, temos que ir máis aló, porque trátase dunha violencia que afecta as mulleres polo mero feito de ser. Constitúe un atentado contra a integridade, a dignidade e a liberdade das mulleres, independentemente no ámbito no que se produce. Como cada 25 de novembro, este Partido Socialista únese á conmemoración do Día Internacional contra a Violencia contra as Mulleres. Neste ano 2020, cúmprense 20 anos da designación desta data polas Nacións Unidas, e este partido sempre amosou o seu apoio a todas as vítimas, mulleres asesinadas, aos seus fillos e fillas orfos, as súas nais, pais, irmáns e amigos. No mes de outubro coñecíamos as cifras da macroencosta encargada na pasada legislatura socialista e son demoledoras. Este ano, ademais, a situación viuse agravada pola pandemia mundial, que nos asola coas vítimas abocadas a confinarse co seu agresor e cun incremento exponencial das chamadas ao 061 en todo o territorio nacional. A violencia machista é especialmente dura nas zonas rurais, pola escasa participación dos espazos públicos e, sobre todo, porque están moito máis aisladas xeográficamente. O Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, largamente demandado polo movimento feminista e impulsado polo Partido Socialista, supuxo un antes e un despois na abordaxe institucional da violencia de xénero. É un pacto consensuado por todos os grupos parlamentarios e, por tanto, de toda a sociedade neles representadas. Na legislatura anterior, unha das primeiras medidas do goberno socialista foi dar cumprimento ao desenvolvemento de dito Pacto de Estado. En poucas semanas puxéronse a disposición de todos os territorios e entidades locais os fondos para prever a combatir a violencia de xénero. Realizaronse os cambios legislativos máis apremiantes para ampliar a protección e o amparo das vítimas e as súas fillas e fillos. E, por suposto, fíxose con acordo, disposición, responsabilidade e firmeza. Somos o partido que sempre estivo ao lado das mulleres, da loita feminista, da batalla contra os maltratadores e a súa violencia. Somos o partido que sempre se declarou feminista e abolicionista. O eixo número 8 de medidas do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero fai unha descripción clara sobre a definición de violencia machista que supera o enfoque patriarcal e reduccionista que limita o ámbito familiar e da parella, tal como pedía a voceira nacionalista. E di o seguinte: visualización e atención de outras formas de violencia contra as mulleres, prestando especial atención á violencia sexual, á trata de mulleres e nenas con fins de explotación sexual, á mutilación genital feminina e aos matrimonios forzosos. Todo iso de conformidade co convenio do Consello de Europa para prevenir e combatir a violencia contra a muller e a violencia doméstica, Convenio de Estambul. Incluiránse todos os actos de violencia basados no xénero que impliquen ou poidan implicar danos para as mulleres ou sufrimentos de natureza física, sexual, psicolóxica ou económica, incluídas as ameazas de realizar ditos actos, a coacción ou a privación arbitraria de liberdade na vida pública e privada. Venimos a falar das actuacións locais do noso Concello, que son as que máis preto están do cidadá e as que máis premura exixen. O Grupo Municipal Socialista de Betanzos leva anos recoñecendo a importancia simbólica do Día Internacional contra a Violencia de Xénero e coa participación de moitos sectores implicados, sindicatos, comercio, federacións de municipios e organizacións, participa nesta loita cunha serie de accións en materia de prevención e actuación que vou a enumerar. Primeira acción. Terceiro plan de igualdade. O eixo vertebrador de todas as políticas de igualdade e de prevención da violencia de xénero é o terceiro plan de igualdade 2017-2021 do Concello de Betanzos. Nel existe unha área de actuación específica, a número 6, dedicada á prevención da violencia de xénero, e destacan como actuacións campaña de prevención Betanzos en Negro en colaboración co tecido social, centros educativos, comercio e hostalería, enmarcada na acción global en negro contra as violencias. Campaña de prevención de fronte á violencia de xénero, en colaboración coa Deputación da Coruña.
Actuacións a través do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Actuacións a través do Programa de Sensibilización, Información e Difusión sobre Igualdade e Prevención da Violencia contra as mulleres en colaboración coa Xunta de Galicia. Segunda acción, coeducación. Obradoiros de prevención da violencia de xénero co alumnado de secundaria dos centros educativos de secundaria brigantinos, impartidos por persoal especializado. Obradoiros de educación en valores e igualdade co alumnado dos centros educativos de primaria brigantinos, impartidos por persoal especializado. Obradoiros de educación afectivo-sexual entre o alumnado de primaria. Obradoiros de prevención de outras violencias machistas, homofobia, transfobia entre o alumnado de secundaria. Terceira acción, apoderamento. Realización de escolas de apoderamento feministas nas que de forma transversal se tratan os diferentes tipos de violencias machistas. Cuarta acción, intervención. Programa de información, orientación e valoración dos servicios sociais comunitarios a través do cal se proporciona información sobre todos os recursos existentes neste ámbito ás mulleres que poden estar a sufrir algún episodio de violencia. Dende este programa valórase o inicio da intervención facilitándoles ás mulleres unha atención integral e achegando os recursos dispoñibles no noso Concello. Servicio de asesoría xurídica no Consorcio das Mariñas. Servicio de atención psicolóxica ou información sobre axudas económicas. Se é necesario, remítese ao programa de acompañamento para a realización de xestión relacionadas con esta problemática. Información e derivación se procede sobre o Centro de Información ás Mulleres, CIM, Centro Especializado de Referencia para o Concello de Betanzos a través da asignatura dun convenio. Está situado no Concello de Coirós, o que ás veces dificulta o acceso das mulleres por motivos de desplazamento e seguridade, optando por continuar esta intervención coas nosos profesionais, aínda que pertenzan aos servicios comunitarios e non especializados. Colaboración con entidades de ámbito social da zona que traballan a prol da erradicación da violencia de xénero. En relación ao 25 de novembro de 2020, fixemos a campaña Betanzos en Negro, 120 entidades participantes, entre eles 80 comercios, 12 asociacións, 10 locais de hostalaría, 8 PEMES, 700 educativos, escolas infantís, 3 administracións. Tamén a campaña de fronte á violencia de xénero, 700 educativos, escolas infantís, e 3 administracións. Outra acción que foi desenvolvida, libros a favor da igualdade, a diversidade e contra as violencias machistas, nas que participaron 5 centros educativos, Biblioteca Municipal, exposición con dereito a préstamos dos libros, actividades culturais, teatro e contacontos, curso de prevención da linguaxe machista, de construción do amor romántico, formación sobre acoso sexual e prevención da violencia de xénero, no aula CEN. Actuación Fagamos un bis, relatorio de cancións e poemas feministas a cargo de Carla Pérez e Silvia Penide, Premio Martín Kovacs da Música 2020. Para rematar, só dicir que o Grupo Municipal Socialista de Betanzos apoia esta moción presentada pola voceira do Bloque Nacionalista Galego, como apoiará sempre calquera iniciativa pública ou privada que teña por finalidade erradicar a violencia sobre as mulleres en calquera das súas formas e a violencia en xeral. Contra a violencia de xénero, sempre máis democracia. Contra a dereita extrema, máis democracia. Para a igualdade efectiva real entre mulleres e homes, máis democracia. Moitas grazas e nada. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Perdón. Voceira sí, agora sí. Estaba a ter un problema, desculpen. Moitas grazas. Ben, as campañas están moi ben, de verdade que si cumpliron o seu objetivo no sentido de que sensibilizaron a poboación de que hai un problema que está aí. Mas é o momento de ir máis alá, porque o que estamos a conseguir nestes momentos é trivializar un tema moi sensible, ocultando debaixo de toneladas e toneladas de merchandising. Necesitamos recursos, necesitamos persoal e necesitamos unha planificación educativa integral que acabe derrubando os piares sobre os que se sostén a violencia de xénero. Os datos están moi ben, é dicir, enumerar datos
listas e listas de datos está moi ben, mas non soluciona nada. Igual que está moi ben asistir aos orfos, sí, claro que sí, mas se impedir a que eses nenos cheguen a ser orfos, está moito mellor. E iso só se soluciona desde a educación, desde a base, desde o comezo. E para iso necesitamos unha planificación integral que derrube todo isto, porque a violencia machista non é unha desgraza, nin é unha lacra, é unha cuestión transversal que afecta a toda a sociedade de principio a fin e só se pode resolver con vontade e con recursos. Moitas grazas polo seu apoio de todas as maneiras, mas dende logo temos moitas cuestións que nos separan neste punto. Grazas. Grazas. Voceira do Partido Popular. Sí, gracias, señora alcaldesa. Evidentemente estamos de acordo, eu creo que máis do que a voceira do Bloque Nacionalista acaba de dicir, e eu principalmente, personalmente penso que a base está na educación, evidentemente. Desde o Partido Popular mostramos o noso apoio íntegramente a esta moción sempre contra a violencia de xénero. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Voceira socialista. Perdón, nada, eu simplemente vou a ser moi breve e di a voceira do BNG que as campañas institucionais están moi ben. Claro que está moi ben, señora voceira do BNG. Eu, a vostede, o que lle invitaría, de verdade, eu digo de corazón, é que se pasara a dar unha volta polos servicios sociais do Concello de Betanzos para ver o que se está traballando e o que se está facendo. Porque desde a súa posición xa vexo que é moi fácil falar, pero hai que estar nos servicios sociais vendo o que se traballa en este ámbito. Entón, me parece dunha irresponsabilidade tremenda que vostede diga o que acaba de dicir. De verdad, convido a que se pase por ali e se poña ao día e baixe os pés á terra, porque non sabe do que está a falar, señora voceira do BNG. Non teño nada máis que dicir, de momento. Moitas grazas. Ben, pois, a pesar destas últimas intervencións, señor secretario, entendo que esta moción, como non pode ser de outro xeito, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Perfecto, punto seguinte. A moción do BNG sobre orzamentos xerais do Estado. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas. A Estrada Nacional Sexta ten varios puntos negros desde o punto de vista da seguridade da nosa comarca. O Estado comprometer o orzamento en anos anteriores para melloras na seguridade viaria nos puntos especialmente perigosos e os proxectos en moitos casos xa están feitos. No caso do Concello de Betanzos hai algúns puntos conflitivos que deberamos pedir que se estudaran para propoñer melloras. O paso pola Angustia, onde sería importante buscar unha solución para o paso de peón xa que corta o núcleo rural, como vimos solicitando hai anos desde o BNG. O Pleno do Concello acordou pedir a cesión das estradas Nacional Sexta, Nacional 651, ao seu paso por Betanzos, que xa se converteron en vías urbanas para poder humanizalas e ordenar adecuadamente o trato. Antes desta cesión, o Estado deberá asumir o acondicionamento destas vías, concretamente a glorieta no cruce do barrio da Madalena coa Avenida da Coruña, para que xa se redactou un estudo técnico e a creación dunha rotonda na Nacional 651 á altura do vial que conduce ao cemiterio municipal. O Goberno local fixo público este mesmo ano un acordo coa Delegación do Goberno para executar tanto a cesión como as obras de acondicionamento que agora non teñen crédito no orzamento xeral do Estado para o ano 2021. Outra obra demandada durante décadas é a de mellorar a conexión ferroviaria entre a Coruña e Ferrol. Esta obra permitiría reducir considerablemente o tempo de viaxe polo eixo a Coruña Betanzos-Ferrol. Na actualidade, os trens que cobren este trazado teñen que achegarse á estación Betanzos-Infesta para dar volta e continuar cara a Betanzos, cidade de Ferrol. Un rodeo é unha perda de tempo que esta actuación evitaría. Na actualidade, a viaxe en tren entre a Coruña e Ferrol tarda aproximadamente 1 hora e cuarto nun desplazamento que en coche se fai en 40 minutos. Nos orzamentos de 2021 este é o único investimento que se recolle para toda a nosa comarca e son claramente insuficientes os 120.000 euros para este bypass, que custaría alrededor de 20 ou 40 millóns de euros. A calidade da auga na ría de Betanzos é mala debido á falta de depuración e saneamento e os vertidos constantes á ría. E desde o BNG levamos anos reclamando que se remate o saneamento na ría, nos orzamentos das xuntas, xa que hai concellos enteiros que carecen de saneamento, e trasladamos a situación da nosa ría mesmo á Comisión Europea.
No ano 2012 reservouse o orzamento nos orzamentos xerais do Estado para a rexeneración ecolóxica da ría de Betanzos e este orzamento nunca chegou a executarse, desapareceu desde aquelas nos orzamentos do Estado para a nosa comarca. Cando menos sería importante que se recollese unha cantidade para un estudo da situación da ría e un proxecto de rexeneración da mesma. Os orzamentos xerais do Estado para Betanzos e a nosa comarca non recollen máis que 120.000 euros para o bypass ferroviario, unha cantidade claramente insuficiente, e non recollen investimento nas melloras da seguridade viaria na Nacional 6 e na Nacional 651, nin para a rexeneración ecolóxica da ría, uns problemas todos eles reclamados durante décadas. Polo exposto, o Grupo Municipal do Menegas solicita do Pleno á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Pleno do Concello de Betanzos solicite que se recollan nos orzamentos xerais do Estado partidas para as obras reclamadas durante décadas para o noso Concello, a seguridade viaria na Nacional 6 e Nacional 651, antes de transferir a titularidade do Concello. Según que a cantidade suficiente para a execución do bypass de Betanzos na liña de tren a Coruña-Ferrol e o proxecto de estudo da situación da ría de Betanzos e rexeneración ecolóxica. E en segundo punto, que o Goberno local dea traslado ao Goberno do Estado destes acordos. Moitas grazas a todos. Grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, obviamente estamos a tratar neste punto, pois, demandas moitas delas xa antiguas, que xa foron reclamadas, dende logo, desde esta corporación en diferentes sesións plenarias. Algúnas delas, como decía a portavoz nacionalistas, foron executados en anteriores exercicios presupuestarios, pero obviamente moitas delas siguen sin cubrirse. Non cabe duda de que se produce unha merma importante nos orzamentos xerais do Estado, non só para a comarca, senón obviamente para Betanzos, e debemos de seguir reclamando esas necesidades, estas demandas que son necesarias, non só no que afecta aos tramos da Nacional Sexta, que, como ben dicía, pois o Concello había iniciado esa actuación de solicitar ese traspaso, senón obviamente tamén, e que levamos moitas décadas con este asunto, sobre todo sobre a regeneración das rías, dos seus beriles, das súas costas, para darle un maior equilibrio e, obviamente, ambiental moitísimo máis. Dende logo, o noso sentido de voto nesta ocasión vai ser favorable, xa foi noutras ocasións, o seu predecesor no bloque nacionalista sabe que xa temos ido da man o resto dos grupos que formaron das corporacións na solicitude de potenciación dese bypass e desa línea ferroviaria, e tamén somos conscientes que precisamente fai uns anos se fixeron algunhas ampliacións, renovacións e mellores tramos en subtramos, ademais, da liña Coruña-Betanzos-Ferrol. Non chega, evidentemente, que hai que seguir apostando por este medio de transporte, hai que seguir apostando por a potenciación e a mellora destas líneas e, obviamente, neste caso, sempre vai encontrar o apoio favorable deste grupo. De momento non máis, e moitas gracias. Grazas, voceiro. Voceiro do Partido Socialista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, os orzamentos xerais do Estado, que curiosamente empezáronse a debatir hoxe no Congreso dos Deputados, teñen uns obxectivos claros: reconstruir España tras a pandemia, modernizar o modelo productivo e fortalecer o estado do benestar. Eu os definiría como os orzamentos máis sociais da historia e os orzamentos necesarios para protexer a cidadanía fronte a esta grave crise. Estes orzamentos teñían un claro componente social e expansivo, poñendo fin a recetas anteriores de recortes afrontadas por outros gobernos, e estas contas cumpren co principio de afrontar a crise sen deixar a ninguén na cuneta, priorizando as pensións, a sanidade ou a educación, así como o investimento en I+D+I. Podemos comprobar como nestes orzamentos as partidas para agricultura, pesca e alimentación incrementanse en 781 millóns de euros, aumentase o IPREN nun 5%, logo de non actualizarse dende fai 10 anos, o que supón o maior incremento dende o ano 2004, destínanse 200 millóns de euros para o impulso da educación de 0 a 3 anos, 300 millóns de euros para os permisos de paternidade e maternidade igualados, 200 millóns de euros para cuidadores para menores de 14 anos. Recollen estes orzamentos a maior partida de bolsas de historia, que se incrementan en 514 millóns de euros, alcanzando así os 2.090 millóns de euros, e un plan de modernización de FP dotado con 1.500 millóns de euros. Para a defensa do sistema público de saúde destínanse 3.064 millóns de euros, a maiores, o xa orzamentado con anterioridade, é dicir, un aumento do 151%. Recóllense 2.436 millóns de euros para a compra de vacinas e a mellora da atención primaria, refórzase a atención á dependencia cun 46% máis de investimento
con 600 millóns de euros para reducir as listas de espera e con 700 millóns de euros para mellorar a atención no fogar. Estes orzamentos reforzan sectores moi damnificados pola crise tras a pandemia, o turismo, o comercio e as pymes registrarán un aumento do 150% para 2021, con 1.338 millóns de euros, fortalecendo ademais o investimento en industria e enerxía en 5.689 millóns de euros. Aumentanse considerablemente a partida en vivenda, que crece un 367% máis, con 1.772 millóns de euros para investimento en vivendas, 2.250 millóns de euros para promover o alugueiro accesible, a construción e a rehabilitación de vivendas. Máis de 9 millóns de pensionistas verán revalorizados as súas pensións subindo un 0,9 as pensións contributivas e un 1,8 as non contributivas. Así, estes orzamentos beneficiarán a uns 800.000 pensionistas galegos que verán incrementadas as súas prestacións, especialmente as pensións non contributivas, así como aos 150.000 empregados públicos e aos cidadáns que necesitan o ingreso mínimo vital. Uns orzamentos que equiparan os permisos de maternidade e paternidade e, como dixen con anterioridade, incrementan o esforzo en sanidade, educación, benestar, vivenda ou cultura. Estes orzamentos sitúan o investimento en Galicia por riba da media de España, tanto atendendo a poboación como a nivel de produción. Así, Galicia recibe 308 euros por habitante fronte aos 258 da media nacional. Ademais, Galicia é a sexta comunidade autónoma con máis investimento e que responden ademais á débeda historia da rebaixa das peaxes da P9 a que se lle dedican 63,2 millóns de euros. Aínda así, coincidimos nas reivindicacións que formulan na moción. Este equipo de goberno sempre defenderá a veciñanza de Betanzos, independentemente de quen este ao fronte das outras administracións, e así o demostramos en asuntos tales como a derogación da Lei Montoro, e así o estamos a facer co goberno de España. Citan a cesión da Estrada Nacional 6 e a Nacional 651, e quero aclarar que esta petición non se materializou. Iniciaronse os contactos e mostrouse o interese do equipo do goberno, posto que, de asumir estas dúas infraestructuras, asumiríamos con elas as competencias e poderíamos planificar e humanizar zonas como Valdoncela, Ribeira ou Saavedra Meneses. Eso sí, sempre cando se dean unhas circunstancias vantaxosas para a nosa veciñanza, melloras como as que xa se falaron noutras ocasións, en diversas xuntas de voceiros ou en outras oportunidades. Esas melloras serían, entre outras, a construcción de dúas rotondas, unha no cruce da Madalena para eliminar ese punto conflitivo, outra na Estrada Nacional 651, a altura de Saavedra Meneses, na Unión, a Estrada Provincial de Betanzos a Campolongo, ou a mellora e o pintado do firme. As outras dúas peticións, a do bypass no límite co Concello de Bergondo ou o estudo do dragado da Ría, son asuntos xa debatidos e necesarios, polo que, insisto, apoiamos estas iniciativas cando gobernaba en España o Partido Popular e a seguiremos a apoiar no goberno socialista. Nos estamos para defender aos nosos veciños e as nosas veciñas e, a pesar de que se van a ver beneficiados por todas as medidas sociais que acabo de enumerar a continuación, estas tres infraestructuras, o estudo do dragado, o bypass e as remodelacións que son necesarias na Estrada Nacional 6 e na Nacional 651 son de interese, por lo tanto, imos apoiar a moción que se nos presenta. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. Ben, en primeiro lugar, moitas grazas polo apoio de ambos os voceiros á moción que presentamos. Non obstante, gustaríame facer mención a unha serie de realidades irrefutables. A primeira realidade irrefutável é que nos orzamentos xerais do Estado o investimento en Galiza baixa un 11,2% cando no resto do Estado sobe un 68%. Iso é incuestionable. Resulta moi curioso, ademais, que vostede destaque como o investimento máis salientável en Galiza a eliminación da AP9. É bastante salientável que precisamente destaque ese investimento.
A segunda realidade irrefutável é que o bypass de Infesta custa máis de 20 millóns, entre 20 e 40. Invístanse 120.000 euros. Interese non hai moito. A terceira realidade irrefutável é que a calidade da auga da nosa ría é nefasta e que ese podría ser un grande investimento de futuro para todas as betanceiras. Sí, podería crear postos de traballo. A rexeneración da ría crearía un grande viveiro económico para toda a comarca de Betanzos. Non se inviste ningún só euro. Tamén é incuestionable que a veciñanza de Betanzos e da nosa comarca e a veciñanza galega en xeral ten necesidades, unhas necesidades que non se cobren e que as notas de prensa desde logo non van a mañar. Isto desde logo non é un debate partidista, non se trata de apoialos agora porque gobernan uns ou porque gobernan os outros. E sabe por qué? Porque nin os uns agora, nin os outros antes levaron a cabo ninguna destas propostas. Entón, simplemente poñan a traballar os deputados e senadores galegos para que revirtan esta deixadez, unha deixadez palpable, porque igual, se poñemos a traballar a todos eses deputados, podemos conseguir máis investimentos como o da AP9. Moitas grazas. Grazas. Voceiro do Partido Popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, decía o portavoz de goberno os millores presupostos máis sociais da historia, pero desde logo, polos datos que temos na man, non son desde logo os millores, máis ben os peores para Galicia, en consecuencia para a nosa comarca e en definitiva tamén para Betanzos. Se falaba a portavoz nacionalista que se produce unha merma de máis do 12% de moitos dos investimentos respecto a Galicia, a cambio de subir as porcentaxes noutros lugares, obviamente, como cambio por un apoio para sacar estes presupostos adiante e poder continuar aí. Pero, repito, e reitero, incluso membros do Partido Socialista así dixeron tamén que non eran os mellores presupostos, desde logo, para Galicia. Respecto ao bypass, entendemos que esa cantidade, como xa pasou nos anos pasados, non é suficiente para poñer en marcha este bypass. Nos así o apoiamos cando tamén gobernábamos nós en Madrid e evidentemente seguimos apoiando este tipo de propostas. O tema da regeneración da ría, obviamente exixe unha cantidade moi grande para chegar a facer unha regeneración completa ou por fases da ría. É un tema moi antigo, como decía na primeira introducción, e que houve un momento para poder facer o que foi no ano 2005. De feito, no 2004, cando na salida do goberno do Partido Popular quedaba de revisar os presupuestos a través dun estudio que se había feito a regeneración da ría e o dragado da ría en Betanzos. En o 2005, ademais, a ministra, creo que era Narbona, de Medio Ambiente, se comprometía a continuar con ese proxecto e decía, aparte, naquel mismo ano, que se levaría a cabo a partida presupuestaria necesaria e executar ese regado. Eran épocas de bonanza, eran quizás os millores momentos onde se podía levar a cabo o dragado e a regeneración desta ría. Despois, como ben saben, viñeron anos difíciles, anos complicados, crisis económica, crisis financiera, e obviamente hoxe nos encontramos ante tamén unha crise económica, aínda non financiera, pero unha crise tamén social que supón que o primeiro obxectivo sea cubrir, evidentemente, as demandas sociais. Repito, tuveron o seu momento e non se fixo. Simplemente, reiterar o apoio favorable a esta proposta do Bloque Nacionalista e reiterar que sempre estaremos, como decía tamén o portavoz de goberno, estaremos apoiando todas aquelas medidas, aquelas necesidades que sean boas para a nosa comarca, pero obviamente para Betanzos, goberne quen goberne. Moitas gracias. Grazas, voceiro. Voceiro socialista ten a palabra. Mire, señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, non sei que foi o que escoitou vostede, pero de principio a fin me dixen que estábamos de acordo cas peticións que recollía a súa moción e que as íamos a apoiar. Ben xa co seu discurso enlatado e se vote a favor, se vote en contra, usted sempre está enfadada co mundo e sempre ten que cuestionar aos demais. Efectivamente, o orzamento en Galicia baixa, o investimento en Galicia baixa un 11,2%. Sí, efectivamente, provocado porque as obras do AVE chegan a seu remate, eran uns investimentos necesarios, pero excepcionais, e a hora de que a obra
vai disminuindo en volumen, tamén van disminuindo en volumen os medios económicos que se destinan. Porque non vou a citar a rebaixa da AP9, o fai o goberno socialista. Vostedes anunciaron que van votar en contra. Non sei, porque se van a gloria deso. Eso é unha decisión do goberno socialista, ben recollida polos galegos e polas galegas, pero que vostedes van a votar en contra desa baixada, polo menos a día de hoxe. 120.000 euros para o bypass. Sí, o que decía o voceiro do Partido Popular, evidentemente non é unha cantidade que non chega para a obra, pero o mesmo que decía cando gobernaba o Partido Popular, e creo que é a mesma situación, é a cuantía que se recolle nos orzamentos para iniciar o proxecto desas tres alternativas, a cantidade que se consigna para ampliála no momento que se empece a licitar. Eso era así antes e eso sigue sendo así. E mire, señora voceira do Grupo Nacionalista, o que non llevo a tolerar é que nos diga que poñamos a traballar aos nosos diputados e as nosas senadoras galegas insinuando que van a Madrid de viaxe. Mire, os nosos deputados e os nosos senadores van a traballar, non van a facer turismo, a cruzar o Atlántico como facía algunha exconselleira nacionalista e a cargar os mojitos á conta de todos os galegos e de todas as galegas. Por lo tanto, non veña agora a darnos leccións de que os nosos deputados ou senadores ou senadoras que se dediquen a traballar. E sobre o tema do saneamento da ría, efectivamente, estamos totalmente de acordo, pero tamén queremos incidir en que somos o obxectivo prioritario para Europa, esos fondos FEDER que se lle transfiren a autonomía, que se dediquen tamén na nosa comarca, como se dedicaron na comarca dos Aldeas, concretamente na zona de Vilagarcía de Arousa e Vilanova, donde Cambados, donde xa se acometeron esas obras necesarias. Pero de todos os xeitos seguiremos a demandar ao Goberno de España que traballe para Betanzos e, como o están demostrando, as negociacións da cesión do edificio de sindicatos, ou como o demostraron recentemente cunha subvención nominativa á Xunta de Galicia para restaurar a coberta da Igrexa de San Francisco. Moitas gracias e nada máis que engadir. Ben, pois debatido o tema, señor secretario, creo que tamén manifestaron todos os grupos que queda aprobado por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. O punto número 7 é a moción do PP para a declaración do casco histórico como área de rexeneración urbana de interese autonómico. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. A Lei 1/2019, do 22 de abril de Rehabilitación e de Rexeneración e Renovacións Urbanas de Galicia, ten como finalidade esencial que a través da rehabilitación, da rexeneración e a renovación poida conservarse o rico patrimonio edificatorio, tanto no ámbito rural como nas vilas e cidades galegas, manter os seus usos característicos e a súa poboación tradicional, e tamén atraer as novas xeracións para que se poidan asentar en espacios renovados. Todo elo dende a perspectiva de que a mellor forma de conservar é habitar os espacios e xerar actividade. Para iso é necesario superar a situación de deterioro de moitos ámbitos, tanto urbanos como rurais, loitando contra as causas que o abandono non só dun rico patrimonio cultural, senón tamén do núcleo promocional na cal se inxire. Entre as ferramentas que a lei prevé como adecuadas para acadar estes obxectivos está a regulación específica das intervencións que se poden acometer nos edificios con protección cultural ou que están situados en ámbitos de protección de bens culturais, eliminando as barreiras a rehabilitación cando esta sexa plenamente compatible coa protección dos elementos e das edificacións que merezan. A lei procura ese obxectivo distinguindo claramente entre os distintos niveis de protección cultural dos edificios ou do entorno onde se emprazan, de modo que se poida facilitar e agilizar aquelas actuacións de recuperación do noso patrimonio edificatorio que, a non afectar os valores protegidos, sexan plenamente compatibles coa protección cultural. A citada lei, no artigo 46 e seguintes, crea e define unha nova figura chamada Área de Rexeneración Urbana de Interese Autonómico, REXURB.
Tal e como recolle a Lei de Rehabilitación, correspóndelle ao Concello solicitar a declaración dunha área rexurbe ante o Instituto Galego de Vivenda e Son. Unha proposta que delimite o ámbito de actuación, así como unha estrategia ou folla de ruta de dinamización social, económica e comercial da área sobre a que actuar, que permita asentar poboación, tecido empresarial, comercio, hostelería, así como recuperar e poñer en valor o patrimonio histórico-artístico de Betanzos. Por todo o exposto anteriormente, o Partido Popular somete para a aprobación do Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos: que o Goberno Municipal leve a cabo as accións necesarias para a solitude da declaración de área rexurbe, que a alcaldesa ou concelleiro ou concellera que delegue leve a bon término estes acordos. Mais nada de momento. Grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, ante esta moción só temos unha pregunta que facer ao voceiro do Partido Popular. Incluir o noso Concello na área rexurbe vai levar aparellado que haxa fondos efectivos para rehabilitar o casco histórico de Betanzos? Porque, sendo así, estamos a favor sen dúbida ninguna. No entanto, gustaríanos que deixaran de afogarnos con papelame, con burocracia, con excusas, con plans. Gustaríanos que dotasen de orzamento real a rexeneración dos cascos históricos galegos en xeral e o betanceiro en particular. A única realidade é que nos orzamentos da Xunta de Galicia, igual que antes falábamos dos do Estado, non se recolle ningún tipo de inversión neste sentido para Betanzos. Non hai ninguna soa partida orzamentaria específica para a rehabilitación do casco histórico betanceiro. Por tanto, incluírmonos na área rexurbe sería moi positivo, mas moito máis positivo sería, dende logo, dotar orzamentariamente unha actuación de impacto no noso casco histórico que servise para que este se revitalizase e se revivise. Nada máis polo momento. Grazas. Grazas. Voceiro do Partido Socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Os conxuntos históricos deben de ser e ter un papel relevante e activo como espazos que doten valor engadido ao conxunto das cidades, formando estes como acervo da vida diaria dos veciños e veciñas e, como non, repercutindo favorablemente no desenvolvemento global da cidade. Todo isto, sumado á restauración e rehabilitación, fai que a nosa cidade sexa un caso. Como ben saben, nos últimos anos, tanto este Concello como a Xunta de Galicia vimos traballando a man na rehabilitación e renovación do casco histórico. Por unha banda, a Xunta de Galicia, como única administración con competencias en vivenda, segue traballando na rehabilitación de máis dunha decena de vivendas. De outra banda, desde as competencias que temos as administracións locais, este goberno traballou e segue traballando na renovación de pavimentos e servizos. Son coñecidas as actuacións en rúas como Cortaduría, Irmandiños, O Pinche, Travesía da Torre, Travesía de Lanzós, Ferradores, Fonte de Unta, Rúa da Cerca e agora coa renovación da Rúa Nova ou a Praza Enrique IV e coa previsión de obras no arco da Ponte Vella e tamén nos soportais da Fonte de Unta. Ben é certo que esta moción foi traída en pasados plenos e que ven pola situación derivada da COVID-19 unida á carga de traballo que soporta nos últimos meses o Departamento de Urbanismo, foi imposible culminar o expediente proposto. Con todo, desde a Alcaldía, así como por parte desta Consellería e os técnicos municipais, iniciáronse contactos tanto coa Xunta de Galicia como cos dous concellos que xa se adheriron a esta declaración de área rexurbe, que son Mondoñedo e Ribadavia. Contactos que serviron para coñecer exactamente o procedemento e o que iso coleva en canto a oportunidades e beneficios para a nosa cidade. Por tanto, e coincidindo plenamente no sentido positivo desta moción, esperamos que nas próximas semanas e coa incorporación mañá mesmo da nova arquitecta podamos dar por culminado o inicio deste expediente de declaración de área rexurbe. Nada máis polo momento e moitas grazas. Grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, con respecto á última intervención por parte do portavoz
de goberno, evidentemente, claro que é unha petición reiterada que xa foi aprobada no seu momento e comprendemos, como non pode ser de outra maneira, na situación en que nos encontramos, evidentemente, a burocracia que exixe o traballo o traballo e a carga que pode ter a administración, o que non quita que, obviamente, hai que traballar paralelamente e sacar as cousas adiante. Eu espero que ese compromiso, esa palabra que nas próximas semanas se levará a cabo esta petición que facemos de novo, sexa esta vez unha realidade, non porque prácticamente foi a mesma contestación que se produxo na outra ocasión na que se aprobou esta moción. Pero, bueno, como tamén ben dicía, entenden e apoian o sentido positivo desta moción, esperemos que esta vez sexa así e nesas próximas semanas, obviamente, con a incorporación desta nova arquitecta, pois cerren definitivamente este asunto que xa foi aprobado fai varios meses. Respecto á intervención da portavoz nacionalista, obviamente, aderirse ou tramitar esta declaración conleva unha serie de ventaxas, por suposto que sí, e iremos vendo cales son as ventaxas, ben sean económicas, ben sean de apoio técnico, etc. Pero claro que vai acompañada dunha serie de ventaxas. Sorpréndeme que veña reclamando compromiso e inversión por parte da Xunta no gasto histórico. Eu non sei, igual non vive vostede en Betanzos, creo que está máis que demostrado, que incluso a propia alcaldesa ou o propio Conselleiro de Urbanismo agradeceron en máis dunha ocasión ese compromiso que está dando por parte da Xunta de inversión en rehabilitación e recuperación do casco histórico, os millóns que levamos invertidos e, por suposto, un plan que seguirá adiante, se Dios quiere, dentro dos diferentes exercicios presupuestarios que veñan. Pero, vamos, me parece, dende logo, sorprendente que reclame este compromiso, esta inversión. Eu creo que nunca unha administración fixo tanto neste asunto ou invertiu tanto nunha recuperación no casco histórico de Betanzos, como tamén está facendo con outros cascos históricos de outros municipios tamén históricos, vale a redundancia, da nosa comunidade, pero, de logo, me sorprende, reitero, esa afirmación cando creo que á vista de todo o mundo está a implicación non só de palabras, senón tamén con feitos con partidas económicas na recuperación, de logo, do casco histórico. Obviamente tamén ten que ir acompañada dun traballo da administración local, como ben dicían, pois renovando, pavimentando esas calles que están dentro dese entramado histórico e que dan ese apoio para que a xente volva poder resurdir ese patrimonio que temos aí, pero, vamos, reitero, me sorprende que lle pida compromiso e inversión, neste caso, a Xunta de Galicia por casco histórico. Reiterar o exposto polo meu compañeiro de grupo anteriormente, é unha proposta fundamental, positiva, tamén, como dicía o portavoz de goberno, e, obviamente, o que pedimos é ese apoio como se manifestou algún momento. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vou ser moi breve. Simplemente quería explicar as miñas palabras, xa que sorprenderon tanto o señor voceiro do Partido Popular, o señor Rodríguez. Quizáis eu son unha persoa demasiado exixente, mas rehabilitar 8 casas pareceme un pouco escaso. Entón, gustaríame que o orzamento da Xunta efectivamente recollese un compromiso real, factible, e que, de alguna maneira, devolvese o casco histórico o seu lugar dentro do territorio galego. E, ao mesmo tempo, convertese nese acicate, nese núcleo radiador para a economía e para a sociedade betanceira que foi no seu momento e que debe volver ser. Repito, igual é que sou demasiado exixente, mas, como anécdota persoal, simplemente, eu ata non hai moito traballaba no Ferrol Vello, noutra zona moi deprimida, que tamén está incluída nese programa Rexurbe. Entón, cando eu chegaba ao meu traballo, vía nos xornais que a Xunta destinaba X millóns para a rehabilitación do Ferrol Vello, e cando volvía a Betanzos pola tarde, porque sí, efectivamente, vivo en Betanzos, vía noutros periódicos a mesma cantidade que ia ser destinada a Betanzos, e non me daban as contas, sinceramente. Por tanto, como levo reiterado neste pleno, a uns e a outros máis feitos, máis números e máis realidades. Vale? Reitero o noso apoio a esta moción e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro
Socialista, ten a palabra. Grazas, señor alcaldes. Ben, non serei eu quen veña a defender a Xunta de Galicia, pero creo que neste sentido, tanto por parte deste goberno, xa na anterior legislatura como nesta, creemos que existe un compromiso claro, podía ser con anterioridade, pero, bueno, tocou nos vivir o momento que nos toca vivir. Consideramos que existe un compromiso do Instituto Galego de Vivenda e Solo, é unha realidade. Fai escasamente unha semana sacaron a sorteo as primeiras 8 vivendas que xa se reformaron, e, bueno, nós seguimos continuando da man, como decía anteriormente, coa renovación das rúas que coinciden en maior parte con todas aquelas obras que está de rehabilitación que está realizando a Xunta de Galicia. Simplemente decir que, bueno, pues, como é obvio, o noso voto vai a ser favorable. Nada máis. Ben, pois, unha vez máis, señor secretario, este punto apróbase por unha unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8º, que é a moción do PP para a creación dunha comisión para asignación de subvencións nominativas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, como ben saben, algunos planos que forman esta parte desta corporación, isto é unha proposta que xa foi aprobada igual en outras dos ocasións, no mandato pasado, e que ten que ver, obviamente, cos procedimentos. Como ben saben, a Lei Xeral de Subvencións establece cales deben de ser os procedimentos para levar a cabo este tipo de concesión de axudas, e precisamente tamén a propia Lei Xeral de Subvencións, nese artículo 22, por fazer referencia a esas 3 excepcións que hai de conceder este tipo de subvencións nominativas das que estamos a falar. Vale? Trátase dunha proposta, como acabo de mencionar, que xa se había aprobado con anterioridade. Creemos que é fundamental facer un seguimento, unha valoración deste tipo de axudas a hora de concederlas, con criterios reais e que realmente sean necesarios, pero tamén adecuando a un procedimento que sexa o máis que maior encaixe legal. Todos sabemos que en diferentes ocasións, pois, houve por parte do Departamento de Intervención houve advertencias con respecto a este tipo de procedimentos de concesión de subvención nominativa, e precisamente no último informe xeral da conta no ano 2019 volvese a facer mención por parte da señora interventora sobre esta cuestión, co cual o que vimos a propoñer ao pleno é o seguinte: que dende a alcaldía se convoque aos portavoces dos diferentes grupos que conforman esta corporación para evaluar as modificacións necesarias a realizar co obxecto de regularizar estes procedimentos de concesión de axudas, que por parte da alcaldía se leva a cabo a creación dunha comisión de seguimiento de regulación para asignación de subvenciones nominativas ás entidades brigantinas, que dita comisión este composta por representantes dos grupos políticos que conforman esta corporación municipal e obviamente por aqueles técnicos correspondentes, e que a alcaldesa o concelleiro no que delegue leve a bo trámite estas propostas que acabo de mencionar. De momento nada máis e moitas gracias. Grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Como ben mencionaba o voceiro do Partido Popular, señor Rodríguez, e como ben recollen na súa moción, as subvencións deben facerse por concorrencia competitiva de maneira xeral. Por tanto, as subvencións nominativas deberían ser unha excepción. Que acontece? Que Betanzos, sitio distinto, unha vez máis, é a excepción, porque esa excepción tornouse norma, ata tal punto que desde hai 3 anos non se convocan siquera as subvencións por concorrencia. Repartimos alrededor de 200.000 euros de todas e de todas de maneira clientelar. E o lóxico e esperable sería tratar a todas as asociacións de maneira igualitaria, de maneira democrática, nunha lei de subvencións que nos tratara de maneira igual e que non se fai a día de hoxe. Desde a Benega non imos apoiar absolutamente ningún tipo de moción que lle dea normalidade a unha cuestión totalmente antidemocrática como é esta. Non obstante, ofrecémoslles unha emenda, se vostedes queren ter en consideración, que a concesión de subvencións municipais se realiza de forma xeral mediante concorrencia competitiva e que o goberno local
publique o antes posible unhas bases consensuadas con todos os grupos municipais para a concesión destas subvencións, que levan anos en convocarse. Que se reserve a figura de subvencións nominativas para casos excepcionais, como poden ser as das AMPAs ou a CEBA, Asociación de Comerciantes, que se definirán na comisión que se creou no punto 1. Por tanto, trataríase de mudar o punto segundo da súa moción, incluindo esta emenda que se podo, e copio, no chat ao que teñen todos acceso. Moitas grazas e máis nada de momento. Grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Como ben é sabido por todos e por todas, ou así debería de ser, as subvencións nominativas van recollidas nas bases de execución dos orzamentos. Así pois, no presuposto do ano 2020, abro comillas, con informe favorable, todos eles, tanto os orzamentos como a base de execución, fecho comillas, estaban recollidas as subvencións nominativas para esas entidades municipais que realizaban unha serie de actividades que ben por ámbito competencial ou ben por recursos económicos non é factible que o realice o Concello. Así pois, estas entidades as podemos considerar como un apéndice do propio Concello e que traballan tanto no eido social como no eido deportivo, mantendo as escolas de fútbol base, de baloncesto, de piragüismo ou de fútbol sala, mediante no ámbito cultural, acercando a cultura á nosa veciñanza ao longo das actividades que desenvolven estas entidades ou a promoción do comercio local ou a prestación das actividades extraescolares por parte dunha asociación cultural e deportiva. Polo tanto, como é unha cuestión ligada aos orzamentos, xa temos distintas comisións, multitude de comisións creadas na que se pode tratar. Vou citar 3, por exemplo, nunha xunta de voceiros, nunha comisión de programación ou nunha comisión especial de contas. Non vemos necesario reiterar a creación de distintas comisións. E ao fío desto, o 9 de outubro, realizouse unha xunta de voceiros na que, entre outras cousas, se informou e se solicitou aos grupos políticos que conforman a oposición que se abría un período para que realizasen achegas tanto aos orzamentos municipais, posto que era intención deste grupo de goberno traballar neles para aprobalos para a anualidade de 2021 e para a elaboración do plan provincial post-2021, que nos presentasen proxectos e propostas, e así o estimaban, ao longo do mes de outubro, hasta o 31 de outubro deste ano. Hasta esa data non recibimos ningún tipo de propostas, ni para os orzamentos, ni para os planes provinciais de ningún dos dous grupos que conforman a corporación. A día de hoxe non recibimos ningunha proposta de ningún grupo para incluir nos orzamentos e creo que o Bloque Nacionalista Galego xa pasado ese 31 de outubro presentou o pasado sábado por rexistro electrónico unha petición para os planes provinciais. Polo tanto, non se pode estar en misa e repicando. O que queira participar nos orzamentos ten abertas as portas para facer propostas e, evidentemente, a concesión de subvencións nominativas vai ligada á aprobación dos orzamentos. Polo tanto, é ben fácil. Xuntamos a Comisión de Voceiros, a Comisión de Contas e traen as súas propostas que serán evaluadas. Xa dimos tamén un paso máis alá neste ámbito, a igual que a Diputación Provincial aprobou este ano un plan director de subvencións, o noso Concello realizou xa a alcaldesa unha providencia de alcaldía no pasado mes de setembro,
concretamente, perdón, o 18 de setembro, para que se iniciasen os trámites administrativos para elaborar unha ordenanza xeral de subvencións, ordenanza na que se está a traballar xa nun borrador para posteriormente sometela a consulta pública. Por lo tanto, volvo a abrir as portas a quen así o estime oportuno para facer achegas aos orzamentos, pero o que non vamos a apoiar é crear unha comisión máis cando xa hai comisións neste Concello para tratar este tema. Nesta primeira intervención, nada máis que engadir, señora alcaldesa. Grazas, voceiro do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a proposta obviamente vai prácticamente similar respecto ás anteriores que se habían aprobado, ademais, polo pleno da corporación, e entendemos que a parte iba, tanto en anteriores ocasións como nesta, iba sobre todo en relación a esas advertencias que se facían desde intervención en diferentes informes, e obviamente consideramos que era unha comisión de vital importancia donde tiñan que valorarse eses criterios de unha forma máis real en función das necesidades. Esa é a opinión que temos e que vamos a seguir tendo, porque, ademais, como ben saben, no seu momento, así tamén nos foi transmitido por parte de algunhas das entidades que estaban recibindo este tipo de subvencións. Respecto á enmienda que nos proponía a portavoz do Bloque Nacionalista, pois, evidentemente, como ben di, a Lei Xeral de Subvenciones establece unha serie de excepcións dentro da concesión deste tipo de procedimentos. E, precisamente, unha desas excepcións é a concesión de subvenciones de axudas de tipo nominativo, evidentemente, sempre que estean previstas no documento económico nos presupuestos. Sempre cando se paga así e vayan reflexadas esa previsión de axudas nominativas, a Lei Xeral de Subvencións establece que se pode levar a cabo este tipo de procedimentos. Que hai que facer? Evidentemente hai que regularizarlo o máximo posible e hai que adoptar uns criterios, como dicía, reais de valoración en función das necesidades das entidades que reciben este tipo de subvencións. Non somos conscientes claramente, e así dixemos en moitas ocasións, da necesidade deste tipo de axudas para todas estas entidades que o reciben. Son necesarias, máis que nada, por todas as actuacións que apoian e que fan medrar o texido cultural e asociativo de Betanzos, sobre todo con respecto aos clubs, pero entendemos que ten que facerse con criterios de valoración reais e o máis adaptados ás necesidades. E seguiremos insistindo neste tema porque, ademais, é un tema que foi aprobado no mandato pasado e que deberíamos de haber posto en marcha e non se puxo. Empezamos este mandato, estamos chegando á mitad deste mandato e insistimos en que creemos que é o correcto, sobre todo por esas manifestacións, esas advertencias que se fan nos diferentes informes e documentos que nos ten traído a intervención. Non vamos a aceptar a emenda, creemos que así debe de ser a proposta que traemos hoxe a pleno, como así foi noutras ocasións e que foi incluso apoiada, e mantemos a moción tal como está. Nada máis e moitas grazas. Grazas, voceira do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, chegados a este punto, esa non aceptación desta emenda, simplemente imos reiterar a nosa postura inicial, é dicir, seguimos mantendo que as subvencións no Concello de Betanzos, como ven sendo habitual en todos os concellos da nosa contorna e do noso territorio, debe facerse por concorrencia competitiva. Entendemos, obviamente, que ten que haber excepcións, claro que sí que ten que haber excepcións. Entendo perfectamente o que di vostede, que son necesarias ese tipo de subvencións a certas entidades porque, efectivamente, cumpren un labor moi importante, mas esas subvencións podense dar igualmente a esas asociacións cunhas bases equitativas e cunhas bases igualitarias que nos garantan que absolutamente todas as asociacións betanceiras concorran a elas en base de igualdade en un procedimento transparente e democrático. Por tanto, estaremos en contra, lamentando moito. Moitas grazas e non teño máis que dicir. Voceiro socialista. Sí, moi brevemente. Reiterar a invitación aos membros do Partido Popular, se queren participar na elaboración das subvencións nominativas, participen na elaboración dos orzamentos, apoien os orzamentos e poderán participar. Se non se apoian os orzamentos, que é onde se recollen estas cuantías, pois o sinto, pero non vai ser factible. E
señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, mire, a semana pasada aprobáronse os orzamentos da Deputación Provincial da Coruña e nos acaba de acusar de que levar subvencións nominativas sin ser en concorrencia que era actuar de forma clientelar e de forma antidemocrática. Polo tanto, empecen a tramitar baixas no seu partido político por antidemócratas e por caciques, por actuar de forma clientelar, a esos deputados provinciais do Bloque Nacionalista Galego que levan áreas no goberno provincial e que propuxeron e aprobaron, entre outras, unha subvención á Mesa pola Normalización Lingüística de 34.000 euros, unha subvención á Asociación Cultural Correlingua de 20.000 euros, unha subvención nominativa á Fundación Exponá de 100.000 euros, unha subvención nominativa ao Concello de Camariñas de 60.000 euros, outra para o Concello de Malpica de Bergantiños de 40.000 euros, outra para o Concello de Oleiros para a Feira de Olería Tradicional de 30.000 euros, outra para o Concello de Carballo para o mantemento da Unidade Asistencial de Drogodependencia de 30.000 euros, outra, por exemplo, da Fundación Paideia Galicia por 17.000 euros, outra para a Real Academia Galega de 60.000 euros, outra subvención nominativa para a Real Academia de Bellas Artes Nuestra Señora del Rosario por 20.000 euros, ou outra subvención nominativa dirigida ao Consorcio para a Promoción Musical da Coruña por 1.500.000 euros. Estuve lendo simplemente algunhas das subvencións nominativas das áreas de goberno que vostedes dirixen na Diputación Provincial da Coruña. Entón, porque non as quitan a concorrencia competitiva? Son antidemócratas? Son caciques que actúan de forma clientelar? Pois, esos son os calificativos que nos dirixiu a nós e apliquillos aos seus compañeiros de partido, porque imagino que estamos na mesma autonomía. Nada máis que engadir, señora alcaldesa, reiterar o noso voto negativo, posto que hai foro adecuado e para tratar este tema que, como insistín, debe de ser tratado de forma conxunta na elaboración dos orzamentos municipais. Moitas gracias e manifestar o noso voto en contra. Grazas, pois, señor secretario, agora sí que se someta a votación. Bueno, pois, votos a favor, vou simplificar, o grupo do Partido Popular, todos a favor, o grupo o sea, abstencións, BNG, non, vale, PSOE, pero entendo que tampouco, en contra, BNG, en contra, o grupo do Partido Socialista, en contra. En contra. Vale, queda rexeitada, entón. Ben, pois daquela esta moción queda rexeitada cos votos favorables do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Pasamos ao punto seguinte. O punto 9, rogos e preguntas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra para dar lectura aos rogos e preguntas da sesión anterior. Moitas grazas, señora alcaldesa. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre a aprobación da RPT e as sentenzas de indefinición, no día de hoxe tivo lugar unha mesa xeral de negociación na que, entre outros asuntos, acordouse a RPT logo do período de alegacións e tendo en conta dúas alegacións de forma completa, 7 de forma parcial e desestimando outras 30. O documento contou co apoio do 86,11% da representatividade da mesa. A defensa da asesoría xurídica municipal faise seguindo criterios xurídicos, non se teñen en conta nin criterios sindicais nin criterios políticos. Respecto ao fondo bibliográfico de Dona Olimpia López Golpe, sinalar que estes fondos se atopan perfectamente almacenados no depósito da Biblioteca Municipal Alfonso Castelao. Sobre a implantación dunha liña de bus aos campus universitarios, o goberno local está a facer as xestións oportunas para poder contar con este servizo. Ainda así, non está dentro do seu ámbito competencial, pero ao entender que é un servicio necesario non parará no seu empeño de demandalo. Sobre o paseo da tolerancia e o aparcamento das motocicletas, o paseo da tolerancia puxose a disposición da veciñanza para aparcar os residentes da zona logo de habilitar máis espazo para as terrazas eliminando prazas de aparcadoiro, para axudar a paliar a situación actual aos propietarios dos negocios afectados.
o aparcamento de motocicletas na Praza dos Irmás García Naveira é unha cuestión que foi aprobada no seu momento polo Pleno da Corporación. Respecto á Fábrica da Luz, en pasados días este Concello volveu a notificar á propietaria desta edificación a necesidade urgente da consolidación da estrutura da coberta e dos cerramentos do edificio principal que conforman a fábrica de electricidade. O prazo estimativo máximo para o cumprimento voluntario polo propietario do ordeado, tendo en conta a importancia, volumen e complexidade das obras a realizar, propónse en 2 meses para as actuacións prioritarias urxentes e un prazo de 4 meses para a presentación do proxecto integral de conservación. Nada máis que engadir. Grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Dou lectura ás preguntas para este pleno. Primeira, nos días pasados as vendedoras do mercado municipal betanceiro contactaron connosco para facernos chegar o estado en que se encontra o edificio. A limpeza que nestes momentos debería ser exhaustiva non se realiza seguindo estes criterios, pois non se usan os produtos recomendados nestes momentos, non se limpan os baños, a non ser que se solicite expresamente e as zonas comuns amosan un estado lamentable. Igualmente, as vendedoras alertan da presenza de vermes que saen polas redes sumidoiros que non se limpan en condicións desde hai meses. En último lugar, denuncian o estado do cuarto que se sitúa debaixo das escaleiras, en que se observan síntomas de aluminose e que está cheo de lixo, no canto de ser usado como un almacén común. Van vostedes proceder a realizar limpezas de maneira diaria? Cando se van solucionar os problemas no cuarto que se sitúa no co das escaleiras? En que momento se vai apostar por unha inversión que revitalice o mercado e que o converta nun dos dinamizadores do casco histórico betanceiro? Segunda pregunta. De maneira recorrente vimos trasladando hasta pleno os problemas que presentan as dúas grandes zonas verdes da vila, os parques do Pasatempo e Pablo Iglesias. Unha vez máis, as persoas usuarias destes parques comunicaronnos o lamentable estado que presentan ambas as zonas de lecer, onde destaca a falta de limpeza, a proliferación do brión polas zonas de paso, a praga que afecta aos cítricos, o estado do mobiliario urbano e mesmo a presenza de ratas nas zonas de xogos das crianzas. Teñen pensado levar a cabo os necesarios labores de mantemento nestas zonas? Hai programada algunha actuación para eliminar a praga de roedores dos parques? Vaise tomar algunha medida para acabar coa praga da pstila africana? Terceira. No mes de maio, desde o BNG de Betanzos propuxemos o pintado de xogos infantís sinxelos nas beirarrúas con medida para estimular as máis pequenas da vila durante os seus paseos. Desta maneira propuñamos encher os espazos públicos de mariolas, animaliños ou xogos geométricos e matemáticos sinxelos. Un simple xesto que animaría o tempo que poden estar na rúa, evitando que manipulasen xogos que non se desinfectan e estimulando as súas mentes cunha actividade pedagóxicamente incuestionável e afastada das acorridas pantallas. Como de costume, o goberno local desoiu as nosas propostas, que si foron incluídas nos patios dos nosos centros de ensino. No entanto, desde o BNG queremos insistir neste tema. Poderían vostedes considerar a posibilidade de incluir estas propostas nas súas actuacións futuras? Cuarta pregunta. As semanas pasadas iniciouse o labor de poda que se fai de maneira anual e errada no arboredo Betanzil. Nesta ocasión a vítima foi o carballo americano que se sitúa nas instalacións dos servizos de obras da feira. En lugar de realizar unha poda, levouse a cabo unha desmouca, unha mutilación que leva esta árbore centenaria a secar ou, no mellor dos casos, a botar múltiples polas febles que o deixarán ao borde da morte. Igualmente, cortouse un juníperus na mesma zona sen motivo aparente. Que criterios seguen vostedes para realizar estas podas tan agresivas? Por que non se contrata a profesionais especialistas na materia que leven a cabo este labor con eficiencia? En quinto lugar, desde hai algún tempo, semáforos que regulan o tráfico no cruce de entrada en Betanzos pola Ponte Nova, que une a Avenida da Coruña co Rua Valdoncelle, coa Rúa da Ribeira e o Paseo do Malecón, están sempre en ámbar intermitente. Este cruce é bastante problemático porque, ademais, a sinalización horizontal está case borrada e o ceda ao paso que corresponde aos condutores que veñen da Avenida da Coruña cara a Ribeira apenas se ve. Este é un dos puntos con máis tráfico de Betanzos, sobre todo nas horas punta. A que se debe que estes semáforos leven meses en ámbar? Se os van manter deshabilitados porque non os apagan para aforrar cando menos o consumo eléctrico? E que medidas pensan tomar para regular o tráfico neste punto? Solicitamos que antes que for posible se pinta adecuadamente a sinalización horizontal neste punto da vía. Moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas. Voceiro do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. En esta ocasión vamos a trasladar as preguntas por correo electrónico. Gracias. Moi ben, pois daquela sin máis asuntos que tratar se levanta a sesión. Boa noite a todas e a todos.